A festa da faba naceu nos anos 80 para poñer en valor a fabada de Lourenzá, que destaca polo seu sabor único e pola súa textura tan fina. Esta cita foi declarada Festa de Interese Turístico e estase a celebrar do 3 ao 5 de outubro a súa 33ª edición. A faba de Lourenzá é moi importante pola importancia que ten dentro do sector primario, pola gran cantidade de familias que viven en torno á produción da faba e é o noso selo de identidade. Ese selo polo cal somos recoñecidos máis alá das fronteiras laurentinas. Falar de Lourenzá é falar de faba, non? Ten a faba de Lourenzá que non tenen as demais? Pois a faba de Lourenzá é a mellor faba do mundo para min porque ten, sobre todo, o máis especial é esa piel finiña que ten, que non se nota ese pellejo na boca ou masticar como outras legumbres, a súa textura, a súa maticosidade e sobre todo esa capacidade de absorción de auga que é superior ao 100%, o que fai que absorba moi ben o sabor do produto que acompaña. Está disfrutando da fabada? Sí, estou disfrutando, que está moi boa. Unha fabada moi rica, preparada aquí pola camarera, e moi ben, Sí. Se ves ou estás na festa, aproveita para probar as tapas creativas con fabas de Lourenzá nos distintos locais da localidade. Un evento que atrae cada ano a milleiros de persoas e que une gastronomía, música e tradición da Mariña lucense. Bueno, bos días a todos.